Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía do profesor Luís Caramés, de Antonio López e de Xesús Palmou, analizando a actualidade. Comezamos no Congreso, imos agora a chegarnos ao Parlamento Galego para falar da nova algarada, así outra vez entre aspas, de onte. Os deputados de Alternativa Galega de Esquerda se ausentaban do pleno despois de que Miguel Santarices, que presidía a sesión de maneira accidental, expulsaba a un deses deputados de AGE, a David Fernández Calviño, que antes ironizaba sobre o Antroido, o caso Bárcenas, e dicía cousas como que estivera a punto de acudir á Cámara disfrazado de sobre, mesmo dicía que Bárcenas lle dera un sobre para entregárllelo a Núñez Feijóo. Bueno, en fin, este é un novo capítulo, ¿no?, dentro duns plenos quentes aos que vimos asistindo, e que deron xa orixe a unha polémica que xa temos comentado aquí na mesa, un pouco logo desa decisión da presidenta da Cámara de xestionar personalmente o acceso de público á tribuna. Bueno, finalmente os grupos poden seguir convidando xente, pero que ten que asinar unhas normas de comportamento para poder presenciar o pleno. Eu pido-vos unha opinión a vos sobre un pouco estes plenos caldeados, un pouco tamén a ton ca sensación que se vive na rúa, non? E ca alarma que hai tamén na rúa pola crise e todos os seus efectos, pero que se trasladan ao interior do hemiciclo. Eu non sei se vos parece a vos conveniente ou non que ocorran esas cousas no Parlamento, pois o mellor situacións de tensión que, bueno, pois non sei se crees que convén evitar ou non. A ver, Antonio, que empece desta volta. Eu penso que vamos estar todos de acordo en que esas situacións non son desexables, o sea, situacións de conflitos así moi abertos, moi evidentes e que acaban en sancións como esta, pois penso que todos estaremos de acordo en que iso non é o que se espera do Parlamento. Ben, é certo que, claro, se está vivindo nunha situación onde hai moita tensión fora, que ás veces se canaliza tamén hacia ali, hacia os debates dentro do Parlamento, non? Pero non é o mellor exemplo que se pode dar dende o Parlamento. Ao final acabamos facendo que a discusión e a noticia do día seguinte a do pleno é que lle dixo o diputado X, que lle contestou o presidente, como mandou, como saliu, e empezamos a discutir, e dos orzamentos, que eran temas que iban nese, que estaban para debatirse nese pleno e demais. Pasou inadvertido, Efectivamente, acabamos quedando como centro de debate o que é pouco presentable como son estes altercados. E ademais se me ocurre xa no que vai pasando neste inicio de legislatura aquilo que se dicía do chiste aquel do portugués. O malo non é o nome, o malo xa é a insistenza, porque levamos 3 plenos e con 3 incidentes de distinta gravidade nos 3 plenos, o cual empeza a ser xa pouco admisible, non? Onde había expulsión dun deputado, que non é algo habitual, ni moitísimo menos, non? Hai moi pouquiños casos nos que houbera expulsión dun deputado no Parlamento Galego, 2 ou 3, non máis, non? Sí, 2 ou 3, eu recordo un que estaba presente, Xosé Manuel Beiras, en unha ocasión fai moitos anos. Sei que houve algún máis, pero vamos, moi poucos, non? E onte marchaba Beiras, precisamente, do pleno, non? Efectivamente. Bueno, claramente, oído que esa situación de crispación que se observa na rúa, na sociedade, pois tamén ten algún reflexo no Parlamento, que non debía de ter, porque precisamente os cidadáns deberían de ver no Parlamento reflexado o interés por resolver os seus problemas, e ver como ali se tratan os seus problemas con rigor, con seriedade. E claro, estes feitos non dan precisamente esa sensación de seriedade e de rigor no traballo parlamentario, que é o que debe chegar entre a sociedade, é o que a sociedade necesita que lle chegue. A ver, Luís. Eu creo que non deberíamos de confundir a viveza e a frescura dos debates con outras cousas. Eu gosto moito de poñer de vez en cando as sesións do Parlamento inglés, non? Que moitas veces as poñen en directo, non? E que son debates vivos, directos. É verdade que tamén bastante desordenados. O propio continente físico, non? Pois moi lonxe destas grandes comodidades que teñen os nosos parlamentarios, pero se ve que hai moitos anos de parlamentarismo e, polo tanto, quen ali leva os debates o fai con moita flexibilidade, e aunque ás veces hai realmente
situacións casi tumultuarias non teñen nada que ver con isto, non? Eu creo que tamén a veces hai unha certa hipersensibilidade da autoridade e tamén un certo histrionismo por parte de algúns participantes nestas cousas. A veces penso que o que debe de estar máis tranquilo é Feijóo, porque, claro, os orzamentos non están noutras cousas, non? Entón Feijóo observa, de vez en cando recibe algún insulto, pero, bueno, o tío está ali. Bueno, pois tampouco isto enriquece moito o debate parlamentario nin a labor da oposición. Eu creo que entre todos deberían de facer un esforzo, non porque aquilo fora, pois, cartón pedra, nin unha cousa esclerotizada, non? Que fora viva, que fora dinámica, que fora flexible, fora fresca, pero ao mesmo tempo que tamén revelase unhas normas e un respeto, porque senón isto todo vai se mesturar e ao final, pois, en fin, será malo para todos, non? Eu supoño que se acabará encauzando sin autoritarismo, que falando, sobre todo falando moito, con flexibilidade e falando, non? Sentándose a falar, bueno, se desde logo despois hai algunhas conductas que se revelan que son sistemáticamente perturbadoras, digamos, deste normal funcionamento, entendendo o normal funcionamento como un funcionamento flexible, pois quedarán en evidencia, non? Entón, será o momento de dicir, bueno, pois estes señores ou estas señoras non se pode aquí traballar e non poderán estar con nós ou se aplicará o regulamento que sexa, non? Pero sempre que se haxa xa esgotado ese campo para o diálogo e para a flexibilidade. Por lo tanto, eu creo que tanto desde os que ordenan os debates como aqueles que participan nos debates ou que están no Parlamento, eu creo que está na súa responsabilidade de dar outro espectáculo á cidadanía. Eu penso que tamén parece importante que a cidadanía fose capaz de trasladar precisamente aos representantes que precisamente esas condutas saídas de tono sexan por quen ten que quen é parlamentario da pé, ou sexa por quen ten que administrar a norma reglamentaria, onde pode haber a veces excesos por dúas partes, que ninguna desas condutas ten un rédito electoral importante, porque ás veces ao mellor se un utiliza tamén isto como, bueno, isto pode convirme en algún momento dado. Eu penso que iso non é bo e tamén se deberá trasladar esa idea. Xesús tamén. Sí, eu penso mesmo. Vamos a ver, eu estive 20 anos no Parlamento Galego e, lógicamente, nesos 20 anos presenciei, participei en debates duros, pero que sempre... E tamén hai momentos máis complicados, non? En momentos moi complicados, non? O momento do prestige, por exemplo, se me ocorre, non? Efectivamente, en eses certamente complicados, pero sempre se desenvolvían nun marco de respeto, incluso despois do debate, xa na cafetería, enseguida nos acercábamos. Eu creo que eso é necesario, é dicir, o Parlamento, lógicamente, o Parlamento ten que haber controversia, ten que haber, lógicamente, disparidade de pareceres, para iso está, non? Pero creo que todo iso se pode facer con respeto, de logo, en un ambiente de cordialidade dentro da discrepancia. Eu creo que iso era bo, e creo que era bo que se fixera e que os cidadáns o percibiran. Bueno, pois esa expulsión do deputado de que se producía onte no pleno, hoxe na sesión de control ao goberno se falaba do paro, principal problema que lles preocupa aos cidadáns, naturalmente, tamén da corrupción. Dicía o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, que a él lle repugna o caso Bárcenas e anunciaba que mañá se tomarán máis medidas para aumentar a transparencia. Xunta é unha administración limpa e este goberno é un goberno honesto. Mañá volveremos a aprobar no Consello volver a actualizar os nosos bens. E eu teño tomada a decisión de publicar os datos de renta e os datos de patrimonio antes de ser presidente e durante todos os anos que fun presidente. Pois é o que dicía Alberto Núñez Feijóo, non sei se a vos parece ben, que imagino que sí, non? Quero dicir, todas as medidas de transparencia que se tomen, supoño que neste momento son de agradecer, non? E serán ben valoradas polos cidadáns. Bueno, a transparencia é un elemento fundamental, por suposto, fundamental na gobernanza, non? Dase a circunstancia de que España é un dos poucos países, dos países desenvolvidos, que non ten aínda unha lei de transparencia. Nós non temos unha lei de transparencia. Estáse tramitando en este intre no Congreso dos Diputados, cando hai países que teñen lei de transparencia desde fai case 20 anos. E dá esa circunstancia de que aqueles países en donde teñen leis de transparencia desde fai anos, pois teñen índices de corrupción mínimos. É dicir, a transparencia está
a corrupción está moi relacionada ca transparencia. A maior transparencia, menos corruptelas, menos corrupción. A menor transparencia, máis corruptela, máis corrupción. Nova Zelanda, por exemplo, os países nórdicos, ou Chile, no contexto dos países de Sudamérica, que ten unha lei de transparencia das máis avanzadas, pois son países onde realmente hai pouca corrupción. Por lo tanto, eu cuido que aí levamos anos de retraso e había que recuperar ese tempo e, lógicamente, a transparencia. Primeiro, cunha lei, esa lei que se está tramitando, que parece ser, fai uns días precisamente en unha intervención pública que tiven, decía que esa lei debería afectar tamén aos partidos políticos. Hoxe escoitamos como efectivamente se iba a ampliar para que tamén os partidos políticos que se nutren de fondos públicos teñan exactamente as mesmas obrigas de transparencia que as administracións públicas, porque as deben ter. Eu cuido que esa é a línea. Lei de transparencia, e ademais de lei de transparencia, que realmente haxa posibilidades de que os ciudadanos teñan acceso á información do que se está facendo, como se gastan os seus cartos, como realmente funcionan as administracións. E con eso realmente, se non se remata a corrupción, polo menos, pégaselle un botallazo. Con eso e outras cousas que hai que facer, tamén estar atentos, non? A xente que xa parece sospeitosa, pero que o mellor se permite que actúe, non? Bueno, en fin, por non entrar tampouco moito no caso Bárcenas, pero bueno, sobre isto que dicía Feijóo, Luís, e o que apuntaba Xesús... Bueno, eu hoxe teño o privilexio de partillar esta mesa con dous representantes do Consello de Contas. Por tanto, evidentemente, é unha institución que está aí, como outros medios de contas, o Tribunal de Contas, para seguramente incluso perfeccionarse neste control, non? Pero tamén é verdade que parece lamentable, non? Pero a pesar de todo, levamos estes anos de democracia e hai que ver como está o país. É dicir, que as institucións seguramente terán que reformarse tamén ou actuar as normas que as rixen e tamén o respeto dos propios políticos ás institucións cando teñen que facer cousas que non fan ou fan con retraso, etc. Pero a mí parece isto de Feijóo, a mí parece ben, como vai parecer mal? Pareceme ben. Logo Feijóo é moi rápido nas reaccións e dende logo destaca no campo do Estado porque normalmente se pon á frente da manifestación dicindo yo el primero. O que ocurre, e iso non é unha responsabilidade de Feijóo, é que esta cousa da transparencia que estamos debatendo a lei tiña que estar xa desde fai 40 anos ou 30 anos, non? É moi lamentable que teña que ter pasado todo isto por agora estar reflexionando sobre estas cousas. É cunha reacción da ciudadanía que durante moito tempo tiña unha complicidade pasiva, non? E agora ten unha crítica activa, non? Pero durante moito tempo nós sabemos, todos sabemos, que nas campañas electorais pódese ver nos arquivos como o tema da limpeza, da transparencia e da falta da loita coa corrupción non estaba, porque eso non daba votos. E máis, parece que cada vez é máis obxectivo que hai algunhas zonas do Estado, algúns gobernos que foron obxectivamente corruptos e foron revalidados con maioría absoluta. Por lo tanto, eu creo que isto era un pouco un andacio, unha certa enfermidade da propia sociedade, non? É que agora pois a propia sociedade está empurrando para reformalo e os políticos farán ben en tomar nota e facer unha lei de transparencia e ademais que sexa unha lei de transparencia que sexa boa, é dicir, que realmente sexa eficaz, que non sexa solo por facer unha lei que logo non sirva para nada, non? Se me permites un comentario ao fío desto, eu nesta liña penso que debemos diferenciar o que son xestos de transparencia, que tenen valor indudable, e o que sería unha cultura de transparencia que aínda non temos. Ao mellor, a base de repetir xestos, acabamos xerando cultura. En xeral, falas da sociedade en xeral, da sociedade en xeral. Que aí quería ir eu tamén. E a base de repetir xestos, acabamos tendo esa sensación de transparencia. Porque, claro, por poñer un exemplo, é moi chocante que estamos falando dunha lei de transparencia que se está tramitando no Parlamento, estamos falando de xestos que se puñeron sobre a mesa, declaracións de renta, declaracións de patrimonio, declaracións de bens, que non son a panacea de nada, son xestos de transparencia que teñen valor, pero hai que dar un paso máis e convertilos en cultura. Sin embargo, onte comparece o director do Banco Central Europeo, Mario Draghi, nunha sesión pechada no Parlamento.
no que non había acceso. Si ben, despois se colgou o seu discurso, o Banco Central Europeo fixo público o seu discurso. É unha roda de prensa. É unha roda de prensa. Ese é un exemplo un pouco contradictorio, é dicir, o mesmo Parlamento que está tramitando unha lei de transparencia, esa comparecencia faise a porta pechada. Por que? Que medo temos o que poida dicir o director do Banco Central Europeo? É dicir, é que aínda non temos unha conciencia clara de transparencia. Os ciudadanos tenen que coñecer o que dice o director dunha institución tan relevante neste momento e que o que faiga ele ten consecuencias directas na vida diaria de cada un dos ciudadanos. Temos dereito a coñecelo. Me parece que temos dereito a coñecelo. Por iso digo que de momento vamos tendo xestos. Temos aí unha lei na que hasta agora non iba a aplicarse aos partidos políticos. Claro, todo isto que pasou seguramente faría bochornoso. Sería bochornoso que saíse unha lei de transparencia que non afectase aos partidos políticos. Quedando fora, claro. Bueno, andan por aí ainda como se aplica nos órganos constitucionais, Parlamento, con os tribunais constitucionais, tal. Bueno, algúns por algunhas materias concretas no que tamén hai que ser sensible, indudablemente. Pero bueno, a ver se con todo isto conseguimos aprobar unha lei e aplicala, porque tamén somos especialistas en facer normas e pensar que resolvemos os problemas con normas, non? Vamos facela, aplicala e xerar esa conciencia de transparencia. Nese momento eu penso que teremos andado moito. E sumarlle a todo isto un cambio de chip na cidadanía, porque digo eu, a corrupción política é reflexo das corruptelas que hai tamén na vida cotiá, é dicir, hai moitísima xente que dubida aínda se pagar con IBE ou sen IBE, eso é así, o que non asegura a empregada do fogar, eso está na cultura. Efectivamente, pois é eso. Dito eso, que hai que conseguir esa cultura, que debe de comezar na escola. Que noutros países sí que existe esa cultura. Que debe comezar na escola, e deixarse de outras liortas a empezar en cousas fundamentales. Logo tamén hai cousas que son efectivamente, aunque teñan a mesma naturaleza, son de escala, non é o mesmo que pois aí non sei co fontaneiro non sei que cousa, que tiña 22 millóns en Suiza. Home. É verdade que a cultura, pero incluso con moita cultura, casos así poden aparecer, non? Sí. Sí, pero, por exemplo, eu teño entendido que en Alemania a ninguén se lle ocurre dicir no, esta factura sin IVA. No, só ninguén tesis doutorais. Bueno, pero dimiten, non? En canto se sabe, dimiten. Pero, efectivamente, con consecuencias. Con consecuencias, sí, con consecuencias. E aquí, pois, isto sigue estando aí, con IVA, sin IVA, que listo etcétera. Que listo é. Eso, non? Que listo, Mira que parvo que paga, non? Claro. Sí, entón, pois, eso creo que... Ao fío desto, eu escoitaba pola mañá un comentario nunha rede precisamente a raíz da reunión hoxe do comité directivo da Confederación da COE, da Confederación de Empresarios. Tamén. E falaban precisamente a raíz deste último escándalo de tal, bueno, parece que non acerta moito a Confederación de Empresarios a hora de elixir os seus directivos, porque o Díaz Ferrán acabou como acabou, este acaba como acaba... Porque están moi preocupados polos funcionarios. O presidente ten os andan... Bueno, o mellor tamén é un pouco, e nos pasa aquí, e nos pasa nos empresarios, igual que nos pasa nos políticos, que o mellor, se hai xente que non é moi afinada no tema da transparencia e de ser pulcro nas votacións, o mellor é que tamén responde, o que ti, na liña que ti a que temos un mismo entramado social onde non temos aínda asentado como un principio básico a cultura da ética, da ética e do comportamento escrupuloso coas normas, e iso se traduce no empresariado e na política, me parece a mí. É tan importante, agora nesta lei que están reformando, pois eu creo que debería de ir aí, os temas económicos no ensino xa desde primaria e secundaria, ligados tamén á ética da economía, que non fai falta facer tratados de ética para os rapaces, pero sí uns conceptos de honradez nos negocios que son básicos, e, polo tanto, se non se viven así desde o principio, pois moi mal, non? Bueno, temos un último asunto, pouco tempo, así que imos xa directamente con el, a renuncia do Papa, que a noticia da semana, do mes, seguramente unha das noticias do ano, ten case 86 anos, deixará o papado o día 28 de febreiro. Bueno, pídovos unha primeira impresión e xa vos fago tamén unha pregunta. Credes que
pode haber algo, pode ter algunha relación, Unha como lei hai de voces que unha lei din... de transparencia no Vaticano. Bueno, transparencia no Vaticano tampouco viría mal, que creo que non hai moita. Vamos a dar a Constitución transparente. Pero falando da súa decisión, que el di que é unha decisión libre e que toma porque lle faltan forzas para seguir adiante ca súa tarefa, pode haber algo de... pode responder a unha conspiración, a esas intrigas da curia, das que tamén se fala, bueno, isto parece unha novela de Dan Brown, pero sabedes que se comenta, non? Que se di que pode tamén ter algo que ver porque non lle puxeron moi doado, non? Tivo tamén que facerlle fronte a asuntos espinosos, non? Bueno, a ver, que pensades do asunto? A ver, Luís, empeza ti. Luís, aí é unha autoridade. Autoridade total, vamos, cuestións do Que os Vaticano, vamos. escribe no correo sobre ese asunto. Por eso decíamos, Bueno, pero eu escribo no correo hoxe, modestamente, sobre un tema moi concreto, que é a tarefa que el tentou de levar adiante na loita contra a pederastia dentro da Igrexa, que eu creo que foi un papa nese sentido valiente que non lle deron prendas para enfrentarse con unha situación e sobre todo con unha filosofía tradicional que máis valía ocultar que limpar, non? Eu creo que eso foi valiente e tal. Bueno, é un papa hipertenso, un papa que... hipertenso pode ser que ten moi alta tensión, non? Que ten unha saúde delicada, a pesar de que o propio Vaticano hoxe pois informou que a súa saúde non ten nada que ver con... ou, bueno, non é todo o que influiu na súa retirada. Dende logo, cando se ve a trayectoria deste Papa, que é un Papa intelectual, un Papa que ten un recorrido, ademais, como teólogo, desde uns inicios na súa xuventude, na súa propia dialéctica e discusión cos teólogos mellores do seu tempo, que parece que avanza probablemente coa propia bioloxía hacia posicións máis moderadas, máis conservadoras. Eu creo que co este Papa se utilizan moitos clixés simplificadores que seguramente a riqueza da súa personalidade é difícil de aprender, non? Pero bueno, por que se vai? O sabe el, eu creo que debe estar moi canso de ter que loitar dentro dunhas estruturas complexas que levan séculos aí, e que el, a pesar de levar tempo aí, e que estuvo no Santo Oficio, que non sei como se chama, ten outro nome, non sei. Doctrina para... Sí, para a Iglesia, de la fe, pero el non era desa... non tiña esa filiación da burocracia e do poder do propio Vaticano, non? E seguramente, fundamentalmente, eu creo que se vai en soedade. É dicir, el ficou solo. E que, por tanto, toma unha decisión revolucionaria desde o punto de vista da Igrexa e seguramente é unha xogada maestra dele. Isto de irse, baixa do pedestal, desfán o anel, vai para un convento de clausura ali a pensar e a tocar o piano, queda por ver, aunque o irmán dixo que ele non se vai meter nada, como é isto da coexistencia, convivencia de un papa coa súa personalidade, a súa potencia intelectual, con novo. Eso será algo para observar. Pero eu diría, sobre todo, ou suliñaría, que era un papa solo. A ver, Antonio e Xesús, que opinan deste asunto? Bueno, é unha decisión casi sin precedente, non? Entón, pues, creo que por eso sorprendeu máis. Dende hai centos de anos, non? Efectivamente. Pero, bueno, el di que a toma porque se atopa cansado, e, de logo, para min é, con independencia de cuestións teolóxicas, que eu aí non entro, non? Pero para min é absolutamente respetable que se topa cansada, con dificultades, pois, para cumprir a súa misión, pois que o deixe, non? Eu creo que, digamos, absolutamente respetable. Ele, efectivamente, foi un papa singular, por exemplo, no que acaba de decir Luís, no tema da loita contra a pederastia, pero tamén no tema de a transparencia nas finanzas do Vaticano, onde parece que quixo poñer aí algo de orde, non? Bueno, que ten que ver todo iso coa súa decisión, bueno, eso son cuestións. Bueno, pero van desgastando, non? Todas esas... Roubaban os papeles. Evidentemente, roubaban os papeles. Todos os problemas que tamén seguramente lle... É dicir, que non foi claramente un papado fácil. Eu penso que o que fai é, bueno,
achego mantendo un pouco máis do lado dos humanos, non? Dos homens, bueno, pois unha situación de debilidade física, non se sinte capaz para afrontar, ten que ser, sobre todo, eu penso que os últimos papados, sobre todo despois de Juan Pablo II, pois se lles está exixindo un ritmo que xa non é solo pois gobernar a Igrexa desde uns despachos no Vaticano, sino que eu imagino que ten unha axenda pois moi exixente e ao mellor non é fácil levála tal, e el quizás podes optar por un camiño, se se pode ler así, como de Juan Pablo II, casi de santidade, hasta o último minuto. Sí, casi de un martirio. O arcebispo de Cracovia, non? Que lle di onte que hai que poner unha cruz. Sí, pois unha reconvención. E a mí esta me parece unha decisión máis humana, unha persoa que ante un oficio como que ten que desempeñar, que non se sinte capaz e dice, bueno, pois que sexa outro. O pase que en unha institución peculiar e con poucos precedentes, e claro, incluso... É o que lle gustan os xestos, non? Porque o fai en latín, que só hai unha individua, periodista, xornalista da xencia ANSA que sabe latín, que poucos xente sabe latín, que sabe latín e ten a exclusiva, non? Cando di, pero el fala de que está canso precisamente do espírito, non só do corpo, é unha cousa tamén que queda para os exégetas. E agora, creamos ou non en todas as cousas que circulan por aí, pois tamén abre un período interesante tamén, non? Parece, se cumpliran as profecías esas, estaríamos ante a elección do último papa. Entonces, pero bueno, eu non... Estás con Nostradamus, estas cousas. Malaquías e tal, non? Eu simplemente apunto... Pero ti crees que haberá papa negro, queres decir? Digo, se cree ou non se cree, si pode ser un papa negro ou non, si se cumplen as de San Malaquías é o último, ese Petro Romanos que despois del... A cara que poñen, non sei se están pensando nesto, de Malaquías, os cardenais cando din, sí, tal e cual, pero al final é o Espírito Santo. Por lo tanto, pois non sei. Abre un proceso aí... Bueno, que sexa negro se ten que ser, o que fale castelán, que tamén estaría ben, non? Digo, polo número de fieis, non? O de falar galego é complicado, aínda que pode ser, pero o castelán pode ser, ten máis opcións, non? Digo, polo número de... portugués, e o de Sao Paulo está aí, parece ben situado. Pero como decía aquel... Eso nos valía tamén, non? Xa nos valía. Aquel sacristán que decía, morreu o Papa, porque corre o escalafón. Optimismo non se perde. Bueno, pois atentos estaremos, por suposto, ese proceso interesante para a elección do novo Papa, será aínda dentro dunhas semanas, así que teremos ocasión de comentar outros asuntos, seguramente, relacionados moitos deles ca corrupción, por desgraza. Bueno, hoxe temos que deixar aquí, pero nada, que me prometan os tres que vamos volver a xiña o faladoiro, Xesús Palmou, Antonio López e Luis Caramés. Moitísimas grazas aos tres por acompañarnos, grazas a todos por seguirnos un día máis. Mañá, á mesma hora, máis tertulia, máis análise aquí en Correo Televisión.